A ver, a priori é un campo complicado, hai que pensar que está na desembocadura dun río, tamén non hai moita agua que digamos, é un sitio que traballan as correntes e se encima pois, añades o vento do nordeste, pois sí que é un campo complicado, non? A ver, se está buscando ainda pois, un pouco a orientación onde non sea moi perjudicial. Se se dá unha orientación máis aterrado non dá distancia, porque cerraríamos o porto comercial e non nos daríamos permiso. Bueno, a idea era facer unha orientación pois, hacia a boca da ría, hacia fora, pero bueno, estamos tendo un mogollón de problemas sempre cas dragas ali, que é un fondeadero de dragas. Hoy supongo que habrá que salir a remarle como en todas y que salga lo mejor que pueda. Hombre, todo lo que sea no bajar de tanda está bien. Está complicado tanto quedar un puesto por encima como por debajo. Esperemos mantenernos. Bueno, pois hoxe afrontámoslo igual que os resto dos días. É unha regata na que, bueno, quedan nos 2 días de puntos. Intentaremos alcanzar a Castropol e intentar poñernos por diante. Non máis fortes, que nos salisen un par de regatas mellor que a eles, pois, oye, non quere decir que seamos máis fuertes. Todo está na hora da regata, a ver as condicións, que si vento, que si baixos, que o que sea, xa se verá como sale a cousa. O Tres Herrera, o ser sin puntos, é unha regata para disfrutar, olas, mar, remar e a pasalo ben. Unha regata dura, moi dura. Creo que hoxe podemos decir que estábamos un pouquiño condicionados. Si en outros campos de regatas, pois, o mellor as queixas son infundadas, hoxe foi unha regata un pouquiño máis dura do normal, non? Sobre todo polo carreiro 1. Pero bueno, hai que adaptarse ás circunstancias, evidentemente, a Liga non se perdeu hoxe, ni moito menos. Nada, mañán temos outra e intentalo. Sí, a ver, o resultado é o que queríamos pelear, non? Queríamos estar entre os 2 primeiros este ano, evidentemente, o favorito era Meira, pero puxémoslle as cousas creo que difíciles, non é o mismo gañar unha liga de calle que o mellor gañar unha liga con unha mínima dificultad, non? O traballo para min está ben feito. Bueno, pois o playoff de ascenso, unha vez termino o Tres Herrera, empezaremos a preparalo, alternaremos entrenamentos tanto en río como en mar aberto, e nós no playoff vamos con toda a ambición do mundo, é dicir, nós estamos facendo unha moi boa temporada, están se vendo nos resultados, o ascenso non vamos a ir de paseo, vamos a intentar dar a machada. Moitas gracias. A ver, o título é un título que nos sabe ben, que nos sabe moi ben, porque tivemos, sobre todo en Puebla, un rival moi duro. É certo que nas últimas regatas pois estivemos máis acertados e foron varias vitorias seguidas, pero se temos en conta todo o cómputo da Liga, é un rival que estuvo moi cerca e sempre ter rivales desa envergadura dan máis mérito á vitoria. O normal cando cambias un ciclo, ¿no? Cando empeza un adestrador novo, hai compañeiros novos, pois sempre hai dudas de se vai a funcionar o sistema novo ou non vai a funcionar. Esa alternancia de bandeiras entre nós e Puebla non daba tranquilidade todavía suficiente tranquilidade sobre o que estábamos facendo, pero bueno, confiando pola miña parte no traballo que estaba feito do inverno e asustando un poquinho as cousas, foron salindo mellores resultados e a partir de aí todo ben. Bueno, primeiro temos na cabeza, lóxicamente, xa foi un objetivo difícil sacarlles da cabeza a regata de casa, entonces ahora mismo estarán super centrados en facelo ben diante da súa afección. E logo, bueno, pois si é certo que temos un pouco a preparación para chegar ben a Concha con toda a humildade do mundo, pero tamén, lóxicamente, intentando dar unha sorpresa, que xa hubo equipos galegos de Liga Galega que deron esa sorpresa, e vamos a intentarnos ser os seguintes. Bueno, pois polo menos ver o ter o resultado do baixo rendemento que hubo dentro do barco, non? Así como en outras regatas tes a sensación de emplearte e a satisfacción da xente haber dado todo e non ser correspondidos cos resultados. E, bueno, hoxe, pois, penso que o campo lle dou a cada un o que se merece, non? Bueno, en línea general é moi boa, porque ahora mismo somos 15 remeros, o sea, con 2 cambios, imagínate un pouco os números que tens que facer para poder chegar ao mes de agosto e que non hai baixón. De feito, nos estamos atopándonos físicamente mellor
o domingo co sábado, pois polos motivos que temos de non poder adestrar xuntos pola semana, entón, pois axúdeche moito a regata do sábado de cara ao domingo.